O Centro de Saúde da Illa de Arousa contará cunhas instalacións renovadas, así o afirmou o titular de Sanidade da Xunta de Galicia este luns, quen ademais admitiu que espera que para finais do 2018 a illa teña xa en funcionamento o seu renovado Centro de Saúde. Unha vez que a mesa de contratación se reúna, pois a partir de aí, unha vez adxudicado unha empresa, ten un mes máis para presentar os papeles e comenzar a obra. Por lo tanto, falamos en torno a 5 meses. E depois, o que a obra en sí, o que se presenta no proxecto son 6 meses de execución de obra. Que tamén as empresas que gañen o concurso pode facer unha proposta de reducción. Nunca maiores, pero sí pode ser inferior. Co cual, ano que ven, con toda a seguridade, estaremos en realmente un novo centro de saúde. As novas instalacións contarán con 532 metros cadrados utilescos que se dotará o novo espazo cun acceso independente e se anexionará a cafetería para poder ampliar as instalacións. Instalaránse novas escaleiras e un ascensor. Haberá cambios na distribución dos espazos e melloraránse aspectos como a carpintería ou a iluminación. Vamos a gañar tamén en espacios para atender aos pacientes. É moi importante tamén redistribuir os espacios e a pediatría, que sempre é importante que teña espacios de atención, pero tamén de espera, co cual vamos a ganar en espacios moito máis grandes, máis accesibles e de maior luminosidade. O alcalde da illa mostrouse satisfeito con esta ampliación da instalación pública, aínda que manifestou que non é a situación óptima para os veciños da illa. Para nós non é a situación óptima, sí que se mellora a anterior, pero creemos que foi unha oportunidade perdida que nos dá bastante lástima do novo centro de saúde. Esta reforma terá un custe duns 412.946 euros, unha mellora que será posible grazas ao acordo acadado entre Sanidade e o Consistorio Insular, polo cal se comprometeron a mellorar en funcionalidade e accesibilidade do mesmo.